constante que colle prácticamente, ou sin prácticamente, os 2 meses de verán, este mes de xullo no que xa estamos, e principalmente todo o mes de agosto, que toda a xente que é da rúa, que nos visita no verán tamén, e que é de fora, pero que detecta na nosa xenda actividades de distintos tipos que lle poden gustar, que nos poda visitar sin problema. Nos respetamos, como dice Vicente, sempre respetamos as festas de Petín, que son Santiago e a Santa Ana, 25 de xullo, que é a fin de semana no que o Concello da Rúa non ten actividade de verán, e durante todo o resto deste bimestre temos actividades de todo tipo, culturales, festivas e deportivas, que pasa Vicente. Pois nada, como di a alcaldesa, empezamos o verao casi sempre, todos os anos, cando pechamos o cine. O cine o pechamos porque non temos aire acondicionado, non? Outras cousas. Ben, é certo que hai máis dunha trintena de actividades, son froito de bastantes meses de traballo, de contactamos con máis de 100, digamos, artistas, tanto no apartado musical como no resto das escenas audiovisuais. Contactamos con eles con 2 parámetros, fundamentalmente presupuesto e data. Algúns non están porque non chegábamos ao caché, e outros, ainda chegando, non tiñan fecha disponible.